posto pois verdadeiramente importante, verdadeiramente noble dentro desa táboa clasificatoria deste grupo primeiro entre os mellores, nada máis comezar a temporada. Son xa 2 xornadas consecutivas as que leva sen perder o equipo que adestra. Continúan os exercicios de quecemento por parte dos protagonistas do partido, dos xogadores do Rayo Vallecano B e tamén os do Coruxo Fútbol Club, as ordes dos seus adestradores, pulindo os últimos detalles, buscando a preparación. Amarrou con forza a segunda victoria da temporada. Triunfo que os deixa na zona noble. Pazó adiantou os vigueses a 4 minutos pro descanso. Incapaz de xerar, o Coruxo aproveitou un balón parado para tomar vantaxe. Ao pouco de principiar a segunda parte aconteceu a acción entre Besada e Juanito que motivou o penalti. Lanzou Nacho e rexeitou Fernando. Co Rayo volcado, foi a xogada clave, minuto 55. Nun partido escaso en ocasións, o Coruxo gañaba pola mínima e o Rayo tiña no punto de penalti o empate. Mais aí xurdiu Fernando. Bueno, porque estoy con suerte en la lotería, pero vamos, ya te digo que es una lotería, más o menos un poquito de intuición en muchos aspectos y tener un poco de suerte y ya está. Fernando detivo o penalti e o Coruxo enganchou unha contra que lle deu pro segundo. Tano serviu e Mella machacou, que ben picou ante Bielsa. Mella apenas levaba uns minutos no campo. 2-0 no Bao. 2-0 que puderon ser máis de non fallarlle o nocello a Víctor Besada. Menuda maneira de estragar unha gran xogada. E de non errarlle tamén a vista ao árbitro axudante. Samuel arrincou desde campo propio, non existía fora de xogo. Erro grave que quedou en anécdota. Esta xornada no Bao nada puido coa satisfacción de saber que cada partido na casa conta como a victoria.